Contra un muro presente, futuro es en autovía, línea recta, como si fuera perfecta. Dime, Dios, que es cada día contra un muro, futuro es en autovía, línea recta, pensando que la ciudad era perfecta. Hola, amigos de internet, son Miguel Canalejo. Hoxe atópome na plaza da Ferrería, que, bueno, penso que podedes ver xusto detrás de min teño a Peregrina. A ver se sou capaz, isto ensaiámolo antes, a ver se máis ou menos aquí. Isto de aquí é a Peregrina, que xa todos coñecedes. A ver se aí aquí a Peregrina, máis eu somos vos amigos, sois palomas na Ferrería. E nada, hoxe atopame aquí porque estou na rodaxe de Dalla Has, webserie. Buscade en Twitter, Facebook, Google, Instagram, en todas as redes sociais. Dalla Has, webserie, estamos aquí rodando, moi contentos de estar en Pontevedra. Non tenemos dinero para pagar a fianza. Me embargaron todas as cuentas. Que dís, papi? E tu madre anda desaparecida. Ai, vaya vista a mí. La guixa, el pazo... Carlos, que faz desta guisa aquí en Pontevedra? Pues mira, eu son de Pontevedra. Dixeronme uns rapaces, unhas rapazas, están gravando a webserie Dalle Has. Se podía colaborar con eles un pouquiño. Entón, puxeronme esta funda e meteronme no cárcere. No cárcere? Pois sí, no cárcere. Pero merecidamente ou non? Pois non sei, ainda teño que solucionar aí uns asuntos, pero de momento estou no caldeiro. E que tal vai o día? Fai bo tempo, mal tempo? Como está o día en Pontevedra, por Java? Pois en Pontevedra está bo día, porque está nubrado, non vai frío, non vai calor, e estamos moi ben. Estamos aquí na Praza da Verdura, e acabamos de gravar aquí no interior da antiga Casa da Luz, que foi tamén unha carnicería e que agora é a sede de Visit Pontevedra, que nos cedeu amablemente o interior para gravar a escena carcelaria. Da justo, aquí todo xunto, o bo de Pontevedra que che queda todo a tiro de pedra, iso home. Iso sí, é unha maravilla, porque aquí te se facen uns recados, en 10 minutos solucionas o que en outras cidades terías que invertir polo menos 5 semanas. Hola, que tal? Estamos en Pontevedra porque estamos coa grabación de Dalle Has, webserie. Pois as localizaciones que temos exteriores, a maioría son todas en Pontevedra. Nada, estamos super contentos de atoparnos hoxe aquí, temos hoxe mañá tamén grabación. Estou especialmente contento porque é unha cidade na que eu paso a maior parte do tempo, non? Nada, vou falar un pouco do meu personaxe, que é Oli. Digamos, o que ten máis mala pinta de toda a webserie, que se confunde de coche, tiña que estar no coche dos malotes, pero resulta que ao final está, pois, no coche equivocado. E a raíz de aí vai toda a historia contando a vida dos personaxes. Nada, estamos contentísimos de que Pontevedra nos acolla desta maneira, agradecer a Film Commission tamén de que, pois, confiaran nos para facer este proxecto. Así que nada, vou falar con un pontevedrés calquera que nos atopamos. Vale. Hola, que tal? Perdón, estou ocupado. Ah, bueno, así sí. Vemos como a xente é moi maja en Pontevedra. Esperemos encontrarnos aquí a outra persoa. A ver este señor, se quizáis... Señor, que tal? Como está? Este é un outro actor tamén, que casualmente estaba por aquí grabando, que gusta de aparecer en todos os planos posibles. Estou rodando unha peli de Aliens. Estupendo. Sí, e que tal? Ben, tamén en Pontevedra, non? Sí, sí. Maravillosa.
Ilumíname ahí el culo. Si tiras un pedo, grabo yo también. No. Como luces cuando fican apagadas, pido un vaso de ahogado tiempo y el perdón sentada. Grabar en Pontevedra é unha maravilla porque xa como cidade eu penso que as localizacións van quedar ben bonitas e ademais eu penso que é un concello moi comprometido co seu audiovisual. Esta non é a primeira serie que se grava aquí e bueno, por algo será. Pero si, sí, a verdade é que Pontevedra é unha cidade maravillosa. Pois sigamos adentrándonos en Pontevedra a ver que temos en Dallejas. Dallejas.